patóxenos e bacterias. Bos días, e se vos digo que en só 3 días cultivamos, analizamos e combatimos bacterias? Benvidos ao caos creativo do laboratorio. Chegounos o caso dun cuxo que estaba maliño, tiña tos e o pobre non se mantiña de pé. Pero non vos preocupedes, isto ten solución. Nin CSI nin nada, aquí facemos ciencia con ritmo e sen descanso. Primeiro fixemos unha PCR e extraemos o ADN do cuxo, o que posteriormente replicaremos nun termociclador. Parece maxia, pero non, é PCR sin mariño. Para analizar os resultados cun xel de agarosa que deunos positivo na recta, xa que tanto o control interno como o patóxeno estaban incrementados. O segundo día comezamos como auténticos investigadores forenses, pero a escala microscópica. Xa tiñamos as placas listas coas bacterias ben aisladiñas, como se foron sospeitosos en custodia. O que fixemos foi coller esas bacterias e mesturalas con diferentes buffers. Parecían cócteles científicos para preparar o ADN e poder identificar quen era quen. Entre mesturas, centrifugadoras e reactivos, o laboratorio parecía máis unha cociña molecular que outra cousa. O obxectivo, saber exactamente que tipo de bacteria tiñamos entre mans, porque o seguinte paso era claro, buscar o tratamento perfecto. Foi como facer un DNI bacteriano para, máis adiante, poder consultar a súa ficha criminal e decidir como poñela fora de combate. Toca ir de médicos de laboratorio. Agora que sabemos quen son as bacterias, temos que decidir que lles damos para curar o lío. Fixemos probas con diferentes antibióticos. Engadimos as mesturas das bacterias como se fóramos chefs probando ingredientes. Se as bacterias morrían, bingo! Se sobrevivían, pois había que probar outra vez. Con eses resultados, fomos á nosa biblia farmacéutica. Sí, existe, para buscar que medicamentos era o mellor para cada tipo de bacteria. E así, coas nosas placas, probas e protocolos, aprendemos que detrás de cada receita hai ciencia, precisión e moita paciencia con estas microcriaturas que se fan arduras. Sherlock Holmes estaría orgulloso, pero con bata branca. E despois de tanto pipetear, nos fomos os pipeteados.